Parlamentario socialista, señor Gómez Besteiro. Muy bueno, muchas gracias. Moi ben, moi boas. Grazas, señor presidente. Boa tarde a todos e a todas. Presidente da Xunta, señorías, autoridades, representantes dos colectivos sociais que hoxe nos acompañan, medios de comunicación, cidadáns que nos siguen tamén a través do streaming. Señor Rueda, 4 anos como presidente, 17 anos no goberno da Xunta e a pregunta sigue aí. Que cambiou na vida da xente? Que mellorou? Que problemas se resolveron e, sobre todo, neste último ano, que se transformou en Galicia máis alá da propaganda. Por iso, a pregunta realmente importante que creo que hoxe compre responder é esta. Que atopa hoxe un galego e unha galega cando pensa en que decisión do seu goberno lle mellorou de verdade a vida? E o que atopa é preocupación, incertidume. Non hai pegada, nin rumbo, nin planificación, nin proxecto, hai inercia de xestión e melloras dunhos poucos, por certo, os de sempre, que siguen vivindo mellor co resto. Mentres tanto, o seu goberno permitiu que se complicase cada vez máis a vida da gran maioría da cidadanía, a de quen precisaba, quizás máis que nunca, dun goberno con un mínimo de alma. Señor Rueda, nestes últimos 2 anos tivemos a oportunidade de ter algúns debates como este ou semellantes. Preguntei en algunha ocasión para que quería ser presidente, ante a falta da súa resposta, insistinlle e pregunteille para quen gobernaba vostede. Fun máis alá e intentei empurrar para que o seu goberno construíse en positivo. Preguntelle polos seus proxectos, polas ideas que quería desenvolver para este país, en vivenda, sanidade, o coste da vida, educación, reto demográfico, industria. Tampouco recibín resposta. Non sei se porque vostede non quería, non podía ou simplemente non sabía. A realidade é que nunca contestou a nada. Citou casi máis veces a Pedro Sánchez que a Galicia. E como vostede ten máis claro con quen quere confrontar, que para quen ten a obriga de traballar, que non é Alberto Núñez Feijóo, sino para a maioría dos galegos e das galegas, así faise imposible gobernar un país. Porque eu respeto a cidadanía e por iso respeto as institucións. E por iso teño que dicirlle hoxe con toda claridade que non é aceptable unha presidencia sen rumbo. Non é aceptable gobernar á deriva ni limitarse a administrar a inercia. E mentras vostede asemella ser máis un tertuliano que un presidente, os problemas acumúlanse en Galicia, perde tempo con un goberno que, se algo transmite, é unha notable falta de impulso e de sentido de país. Señor Rueda, en Galicia conviven 3 grandes espazos políticos, a dereita, a esquerda e o nacionalismo, unha pluralidade que, lonxe de ser un problema, é unha riqueza verdadeiramente democrática. E é natural que existan discrepancias, notables discrepancias, pero tamén é necesario que existan puntos de acordo. O que xa non resulta razoable é ver un goberno máis preocupado de silenciar a oposición que por ofrecer un proxecto propio. Porque mentras nós propoñemos, vostedes preocúpanse máis de silenciarnos que en dar respostas. Mesmo con decisións claramente mezquiñas como retirarnos turnos nas sesións de control. E iso di máis de vostede do que lle gustaría recoñecer, porque decide silenciar a quen lle incomoda. En esa estrategia gastan recursos e fondos de todos coa televisión e a radio pública como principales censoras. E nós, as e os socialistas, estamos aquí para ser útiles, para combater as desigualdades con políticas reais, non para conformarnos con pancartas e eslogans fácils. Por iso hoxe escoitará críticas, como corresponde nun sistema democrático, pero tamén propostas solventes e fundamentadas. Outra cuestión será a disposición que teña vostede
para atendelas. Veremos se neste debate responde a algo en concreto, aínda que todo apunta, créame, ao de sempre. Evasivas, equilibrios e ningunha resposta. Ogallá me equivoque. Vivimos nun mundo convulso. Parece ser a tónica dos últimos anos e resulta totalmente determinante para tomar as nosas decisións, as que nos afectan. Tradicionalmente, a política internacional foi sinalada como complexa e como chea de matices. O mundo tamén cambiou nisto. Estamos ante unha invasión da cultura reaccionaria, do fascismo impulsado por grandes poderes e por líderes populistas con aires de emperador que non aceptan as normas e actúan como verdadeiros déspotas. Están contaminando a nosa convivencia e hai que tomar posición, señor Rueda. Non se pode ser ambiguo ou capaz, porque nin Europa, nin España, nin Galicia están á marxe. Cando Putin invade Ucraína, ataca o que Europa desexa ser en conxunto e ameaza a nosa estabilidade. Cando Israel somete o xenocidio indecente que está a aplicar en Gaza, está asumindo que impere a lei do máis fuerte. E cando Estados Unidos actúa como se o mundo fose seu, despreza todo o que se construiu con esforzo, sudor e memoria. Por iso aquí non caben equilibrios cómodos. Son só 3 palabras. Non á guerra. Sen peros. Sen peros. Sen peros e sin matices e interesados. Non á guerra. Porque se o fin xustificase os medios, todo valería e iso evidentemente non é aceptable. E dígollo con claridade, a posición do seu partido é cobarde. Decidiron rirlle as gracias a Trump. E custa entender que é o que gañan vostedes sendo a mochila dun líder que nin siquiera o respeta. Se cadra, vostede pode pensar que esa equidistancia entre agresores e agredidos é ponderada, prudente e incluso intelixente. Pero iso mesmo foi o que pensou o goberno inglés cando firmou aqueles acordos de Múnich con Hitler. A historia xa nos contou como rematou aquilo. O fascismo faiselle fronte, non se lle ríen as gracias, non se negocia con el e non se pacta con el. Hoxe temos a oportunidade de estar á altura e ese é o meu primeiro acordo que lle propoño nesta Cámara, que Galicia dé exemplo cunha posición clara de non á guerra, un sí ao respeto do dereito internacional e un sí a un goberno que traballa pola paz. Porque, como lle decía antes, a paz non admite matices. No debate do Estado de Autonomía do ano pasado falábamos das consecuencias da guerra arancelaria de Donald Trump. Nestas das derivas do conflito do Oriente Medio. Cambian os escenarios, pero non cambia vostede. En ambos os dous casos, a súa resposta sempre foi a mesma. Maquillaxe en lugar de medidas eficaces para apoiar as persoas e os sectores afectados. O Goberno de España acaba de mobilizar 5.000 millóns de euros, por certo, co voto en contra do seu partido. Rebaixas fiscais, apoio ás familias, medidas reais. Outras comunidades tamén están tomando medidas, Cataluña, Euskadi, etc. E Galicia, pois Galicia nesto tamén nos quedamos atrás. Porque mentras outros gobernos toman decisións, aquí levamos semanas escoitando excusas. Pedímoslle medidas para as familias, para as empresas, para os gandeiros, para a xente do mar, para os transportistas. Pedímoslle, en definitiva, que gobernasen. E vostede non estivo. Vende agora como un gran proxecto contra a guerra 157 millóns en investimentos que xa estaban previstos. É tan triste que chega incluso a incluir neses proxectos reformas de pantaláns, de portos ou axudas á sinalización do Camiño de Santiago. E fronte a iso, nos propoñemos o que toca. Axudas directas aos sectores productivos, reducción de taxas, apoio ao combustible e medidas fiscais claras. E tamén un escudo social galego, apoio ás familias vulnerables, reforzo aos bonos enerxéticos, axudas ao transporte e medidas reais contra o efecto da inflación. Gobernar é iso, señor Rueda, o demais é desaparecer. Fagamos un repaso directo sen rodeos dos principais problemas que lle preocupan aos galegos e as galegas. Das políticas que un goberno decente e preparado debería estar liderando en Galicia e que, desgraciadamente, non o está. Porque, mentras a cidadanía pide solucións, o que temos é un goberno á deriva.
Un presidente serio planifica a 1 ano, a 5, a 10 vistas que país quere herdar os seus fillos e as súas fillas. Pero vostede, señor Rueda, cando escoita a palabra planificación, mira para outro lado. E sabe por qué? Porque planificar significa gobernar, e tomarse en serio as necesidades de buscar solucións, e poñer obxectivos e marcarse prazos. E, sobre todo, é render contas do cumprimento ou do incumprimento das súas políticas. Señor Rueda, como pode presumir dun bo goberno? De verdade non se sente ningún mínimo de vergoña ao saber que baixo o seu mandato hai máis galegos e galegas que nunca que poden acceder a unha vivenda, a un médico ou a unha residencia? Porque falar de vivenda en Galicia é hoxe abordar a principal preocupación da xente. Así o sinala un 43% das persoas no noso país. Un máximo histórico e, ademais, claramente dominante sobre os outros temas. Dino os datos e dinos tamén as familias, aquelas que teñen que destinar máis dun 50% do seu salario para o alugueiro, que xa nin tan siquiera pensan en mercar unha vivenda. E cando unha xeración enteira non pode acceder a un fogar, o problema xa non é un problema individual, señor Rueda. É un problema político de primeiro orden do que vostede é responsable. 17 anos gobernando e non foron capaces de planificar un parque público de vivendas. Porque non é que o digamos nós, xa a Valedora do Pobo advertía alá polo ano 2014 de axudas insuficientes. No 2018 decía que había falta de vivenda social. No 2020 que o sistema era incapaz de responder á demanda. No último debate do Estado de Autonomía, fai agora menos dun ano, xa alertei de que había 22.000 persoas agardando por unha vivenda pública. Familias, mozos, hoxe son 10.000 máis. 10.000 máis nun só ano. O dobre que ao seu inicio deste mandato. 833 persoas novas cada mes que urxen un teito accesible. Ferramentas para baixar os precios hainas. As zonas tensionadas, por exemplo, pero prefiren bloquealas, derribalas e deixar que o mercado faga o resto. Nin fan, nin deixan facer. No ano 2025, vostede orzamentou 153 millóns para a vivenda e executou só 33. É dicir, máis de 100 millóns quedaron sin utilizar mentras miles de persoas non atopaban un fogar. Isto é planificar, señor Rueda. Isto é resolver o problema de vivenda no noso país, señor Rueda. De todas as vivendas que levan 4 anos anunciando, hai algunha que este hoxe rematada? Apuntan agora no 2030 que estarán executadas 10.000 vivendas. Bueno, pero hoxe vivimos no ano 2026. O problema témolo hoxe. Aínda que todo iso se cumpra, que está por ver se se cumple ou non, que é o que facemos hoxe? Porque o problema, como lle decía antes, témolo agora. Debemos actuar sobre o mercado de aluguer. Nós propuxémoslle a medida do Banco Público Alugueiro. Hai concellos que xa están nese camiño, desenvolvendo o que vostede debería facer por competencias e que evidentemente non fai. Debera intervir, actuar para poñer en circulación xa ata 10.000 vivendas nas cidades de maneira áxil e con alugueres accesibles para a mocidade e para familias vulnerables. É posible facelo. É necesario dotar e utilizar os fondos para rehabilitar vivendas e que entre tamén esas vivendas no mercado. E se precisa ser vixiante ca infravivenda. Non pode ser que haxa que se aproveiten de traballadores en precario ou de estudantes para alugar pisos que non reúnen as condicións dignas. Non sexa vostede cómplice dos especuladores. Pero, señor Rueda, de todo isto, vostede nada. E nada tamén en sanidade. Hoxe en Galicia volvemos a sufrir esperas que non existían hai 20 anos tamén nos centros de saúde. A atención primaria está desbordada e desatendida. As e os socialistas de Galicia levamos anos lembrándoyo. E os datos son claros. Somos a segunda comunidade autónoma que menos inviste en atención primaria, só por detrás de Madrid da señora Ayuso. E ademais non foi quen de cumprir unha das súas grandes promesas de legislatura,
garantir que ningunha persoa tivese que esperar máis de 4 días por unha cita médica. A realidade desminte totalmente o seu discurso. A día de hoxe, o 43% dos pacientes seguen agardando máis de ese prazo. En serio, cree que hai algo para presumir en todo iso? Non é comprensible que hoxe teñamos lista de espera peores que antes da pandemia. Agora estamos a pagar a súa falta de previsión. Hai un problema de xubilacións, especialmente en pediatría, pero iso non aparece se houbera unha boa planificación. Non son cuestións que aparezan de repente. Cunha boa planificación podería preverse e actuarse para correxilo. E, mentras tanto, temos un dos niveis máis baixos en número de profesionais en saúde mental de toda España. E o impacto xa se ve na sociedade. Somos a comunidade autónoma con maior taxa de suicidio de España. Estamos ante a gran epidemia do século XXI e Galicia debería ir por diante. Pero vostedes están máis pendentes das contas de resultados que da saúde da xente. Fagamos unha reflexión sinxela. Fai 20 anos, coa mesma poboación, Galicia tiña un PIB per cápita de alrededor de 19.000 euros. Hoxe está por riba dos 30.000. Como se explica que, tendo máis recursos, teñamos peor acceso á sanidade? A onde están indo todos eses cartos mentras a espera por un médico pode supoñer, en moitos casos, a vida ou a morte? Que debemos pensar dun goberno ao que se lle enche a boca falando de que cada vez pon máis cartos e que resulta cada vez que temos peor xestión? Os datos máis recientes apuntan a que un 90% dos galegos e das galegas suxiren que fan falta algún ou moitos cambios na xestión da sanidade pública. Sáquenos vostede entón dunha dúbida. Aquí houbo falta de planificación ou precisamente o que se planificou foi o desmantelamento da sanidade? Ase os socialistas, señor Rueda, témolo claro. Urxe reforzar a atención primaria, garantir máis profesionais e hai que blindar por lei a atención médica en menos de 48 horas. A cousa non mellora se miramos para o ensino. Cando falamos de educación non falamos de estatísticas, falamos de vidas, falamos de persoas e hoxe en Galicia hai centos de nenos e nenas que non están a recibir a atención que precisan. Falta profesorado de pedagogía terapéutica, de audición, de linguaxe, faltan orientadores, faltan cuidadores e cuidadoras. É un problema estructural. Mención especial merece o fracaso dun sistema que presume de inclusivo, pero non o é. Retrasos nas convocatorias, mala xestión dos recursos e incumprimentos constantes. Esa é a verdadeira realidade. E, mentras tanto, o sistema sostense polo esforzo titánico dos profesionais. Profesionais desbordados e tamén cheos de papeleo mentras a administración falla. Fronte a iso, nós propoñemos un plan de choque de emprego e un plan de infraestructuras educativas con financiamento garantido e con planificación plurianual, así como un acordo para mellorar as condicións laborais do profesorado. E se miramos para a universidade, o problema repítese. Falta planificación e sobra improvisación. Hai mozos e mozas que non poden continuar a súa formación porque non poden pagar un mestrado, mentras a Xunta anuncia medidas que acaban financiando as propias universidades. Por iso, defendemos unha proposta clara: gratuidade da primeira matrícula nos mestrados e un incremento estable e suficiente do financiamento universitario. A súa política social é unha asignatura absolutamente fallida. Un fracaso que ten consecuencias reais na vida da xente. A ausencia de planificación é un cartel xigante de neón. Incumplen a lei de servicios sociais ou non ter siquera un plan estratégico. Vulneran a lei de dependencia sustituindo dereitos por bonos que non resolven o fundamental. E xeraron un déficit de máis de 11.500 prazas de residencia para persoas maiores, unha das peores situacións de todo o Estado, nun país que ten máis de 700.000 galegos e galegas por riba dos 65 anos. Este tamén foi o goberno que perdeu unha liña de axudas por 23 millóns de euros para escolas infantís públicas, mentras subvenciona na súa totalidade as escolas infantís privadas. E todo iso afogando as contas dos concellos, obrigados a financiar un servicio de axuda no fogar que é responsabilidade da Xunta cun novo acordo que resulta aínda insuficiente.
Iso non é cooperación, é presión política. Asfixian os concellos, que non gobernan para intentar controlalos. Cos socialistas na Xunta xa lle digo que esa débeda histórica resolveríase financiando o 100% dese SAF, porque o que está en xogo son dereitos, non os seus intereses partidistas. E que sucede ca economía, señor Rueda? Porque a sensación é clara. Galicia avanza, pero sen goberno e sin proxecto, máis que coa inercia da boa marcha de España. Non somos un país pobre nin pequeno, xeramos alrededor de 30.000 euros, como decía antes, de PIB per cápita, 2,5 veces máis que México. E por riba de Portugal, exportamos o doble que Uruguai, con unha población similar, e mantemos un superávit comercial. Formamos parte dunha das economías máis fortes de Europa. É dicir, Galicia pode ser o que queira ser, se tivese ben quen a dirixira. Porque cando miramos o que fai o seu goberno con esa vantaxe, aparece cal é a realidade. Creamos emprego a metade ritmo que España, como vimos esta mesma semana, con un crecemento de 2,5% a nivel estatal, e Galicia quedaba nun 1,5%. E, ademais, mantemos unha das peores taxas de actividade de todo o Estado. É dicir, nós temos potencial, pero que non temos é impulso. Por que sucede isto? A pregunta é obvia. Que política económica ten este goberno? Que modelo de crecemento temos? Ou mellor hai que preguntar, temos algún? Vostede, señor Rueda, confunde gobernar con anunciar. E o resultado é unha política industrial sen rumbo e sin planificación. Os chamados PIEs, proxectos industriais estratégicos, eran a gran ferramenta, con prioridade, tramitación acelerada e apoio público para xerar emprego e atraer investimento. Inventaron a vía rápida, pero deixaron en punto morto. Ningún proxecto avanza, ningún se executa, e cando todo é prioritario e estratégico, en realidad, nada o ven a ser. Porque sen proxectos reais, nin as ferramentas funcionan, señor Rueda. Altri é un exemplo máis claro do seu modelo. Vender unha macrocelulosa como modernidade verde e acabou sendo o símbolo dunha política industrial opaca e sin respaldo social, nin técnico. Apostaron a única carta porque non tiñan plan. E tivemos que ser a sociedade galega e un goberno socialista que enfrease ese erro. Agora só queda unha saída digna, que é rectificar. Decía antes o compañero, errar é humano non é. E rectificar é humano, pero eu creo que é o que toca neste asunto. Fágalle un favor a Galicia, señor Rueda, peche definitivamente este proxecto e faga público o acordo oculto sobre Altri. Porque o que se intenta agochar por decisión política acabará saindo por decisión xudicial. Na enerxía o problema é aínda máis evidente. Poderíamos ser a primeira potencia eólica, producimos electricidade, pero non transformamos esa enerxía en industria nin en benestar para o territorio. 80 parques paralizados pola súa falta de planificación e agora, coas repotenciacións eólicas que impón sin consenso e con inseguridade xurídica, os concellos poden perder ata un 60% dos ingresos do canon eólico, é dicir, menos recursos para servicios públicos. Non hai planificación, nin retorno, nin xusticia territorial. Fronte a iso, nós propoñemos un cambio claro, política industrial activa de verdade, planificación na industria eólica, tamén na eólica mariña, para ser líderes na transición enerxética, pero con retorno en Galicia. Máis ingresos para os concellos, enerxía máis barata para empresas e fogares e renovables ligadas á creación da industria e de emprego no noso territorio. O sector primario está en crise porque levan anos gobernando sen rumbo, sustituindo planificación por subvencións puntuais que non solucionan os problemas de fondo. Miren, o marisqueo leva máis dunha década en caída. E que é o que pide o sector? Planificación, rexeneración das rías, control ambiental e medidas a longo prazo. Pero o seu goberno sigue instalado na inercia. O consumo de peixe segue caendo. Hoxe, hasta vostede mesmo admitiu, non? O seu chamado bono peixe, a súa medida estrela de fai un ano, que non sei se ora non o vai haber este ano, como ano pasado, confirmou o que xa sabíamos, que sin actuar sobre os problemas de fondo, prezos, cadea de valor, hábitos de consumo, non hai solución.
E no leite a realidade é igual de dura. En 2025 estánse a pagar alrededor de 3 céntimos menos por litro que o ano anterior. E segue sufrindo competencia desleal e prácticas abusivas da industria sen que a Xunta actúe con firmeza. E o dato máis demoledor de todos, Galicia perdeu casi a metade das súas explotacións de leite en 10 anos, pasando de 9.000 a 5.000, de 9.500 a menos de 5.000. Hoxe só alrededor do 5% teñen relevo xeracional garantido. E mentras é incapaz de frenar a dereita europea, a súa dereita, que ven a recortar a política agraria común e négase a apoiar os nosos produtos para que en Mercosur, unha boa oportunidade para Galicia, sexa aínda máis beneficiosa para a nosa economía rural. E logo está a súa planificación económica. Anunciaron unha rede de centros de innovación agroalimentaria no rural e saben que quedou? En nada. Prometeron unha comercializadora pública de enerxía renovable fai máis dun ano e medio e seguimos sin ela. Hoxe anunciounos un aumento no capital social. Tampouco nos deu máis información. Eu creo que a estas alturas, se vostede ten pensado facer un aumento do capital, debe nos dicir por canto, falar do desembolso dese capital, de todos os socios o desembolso dese capital, en definitiva, o que é a normalidade e a norma máis práctica de transparencia neste Parlamento. En definitiva, os datos desmontan o seu discurso. Menos produción, menos consumo, menos explotacións e menos futuro. E todo isto cunha política a tumbos en materia de facenda. E a súa falla de planificación notase sobre todo no financiamento. Hoxe dedicoulle 10 segundos a falar de financiamento. Un logro, nunha hora e media, 10 segundos a un tema, creo eu, que capital. Levamos máis de 13 anos cun sistema caducado, pero curiosamente, cando por fin había unha proposta enriba da mesa, 587 millóns para aumentar o financiamento en Galicia, cando vostede, curiosamente, en decembro de 2024 falaba de que necesitaba 500 millóns para os servicios públicos galegos, é dicir, para as nosas arcas. Resulta que esa proposta tampouco lle vale, e eu podo entender que non lle sirva. Pero iso nós propoñíamos algo bastante revolucionario, que era un gran pacto de país para mellorar ese punto de partida desos 587 millóns. Sentarse, acordar e defender Galicia con ambición, tendo en conta que somos, evidentemente, un país con poboación avellentada e dispersa xeográficamente. E tamén dicimos que aproveitemos a condonación da débeda, 4.010 millóns menos, pasar de 12.010 a 8.000. Porque vostede é o único galego, bueno, vostede non, vostede e o señor Corgos son os únicos galegos que non queren que lle condonen a débeda a Galicia. A débeda, por certo, que vostedes contribuíron a aumentar, que a cousa xa ten bastante mérito. Van de vos xestores e non brillan as contas públicas, non executan os orzamentos, pero iso sí, deixamos de ingresar centos de millóns de euros en rebaixas fiscales, curiosamente para os de sempre. Un detalle cos que máis teñen que pagamos entre todos, señor Rueda. Cartos que non aparecen en sanidade, que non aparecen en vivenda nin en educación. Sinceramente, señor Rueda, isto empeza a ser un verdadeiro problema. Un problema tamén porque é imposible xestionar este país se non é quen de ter unha mínima visión de conxunto del. Isto tamén se ve a través da súa idea do territorio. Galicia para vostede non é un país diverso e interconectado, é máis ben un mapa cheo de problemas soltos que vai atendendo según van estoupando. Pero mire, Galicia precisa xusto o contrario, vertebración, equilibrio territorial e políticas que entendan que este país funciona como un todo. E iso non se fai con ocurrencias nin con improvisacións. Faise con políticas públicas que entendan de verdade as necesidades de cada territorio. Aínda que, visto o visto, igual o problema é que Galicia queda grande, porque non é quen de entender nin tan siquiera esa Galicia urbana. Esa Galicia urbana que tira económica da economía e do progreso do noso país. Esa Galicia urbana que curiosamente non goberna vostede. Pásalle agora igual cos aeroportos. Outra vez, sen visión de conxunto, nin criterio claro. En lugar de exercer a súa responsabilidade de definir unha política aeroportuaria seria, envía voceiros a lanzar globos sonda, a ver que reacción hai e, de paso, a sinalar aos concellos como culpables. Pero o problema está na súa incapacidade para proxectar o valor estratégico que teñen os aeroportos para o conxunto do país. Por iso, pregúntolle directamente, señor Rueda, cree vostede que hai que pechar algún aeroporto en Galicia? A súa planificación, aquí como sempre, ausente.
A Xunta debe ser o organismo que comprenda a rede aeroportuaria como un todo, como unha verdadeira oportunidade, pero insiste en mirar en pequeno e por iso coquetea con agresións ás grandes cidades. Voulle dar algún dato. As 3 terminais aéreas galegas rexistraron no ano 2025 un volumen de pasaxeiros e de mercancías superior ao de máis da metade dos aeroportos de España. Alvedro acadou o seu segundo mellor exercicio histórico e Peinador aumentou nun 5% respecto do ano anterior. Se mirase de verdade polo país, señor Rueda, Galicia levaría anos competindo por atraer rutas, compañías e investimento aeroportuario con compromiso público e cunha estrategia clara de coxestión dos aeroportos, como xa se fai noutras comunidades. Pero non fixo nada, nin planificou, nin apostou, nin liderou. En materia de infraestructuras, o seu goberno leva anos chegando tarde ou directamente non chegando. Na AP9, a principal arteria de Galicia, foi un presidente socialista quen impulsou solucións reais con bonificacións, tamén na AP53, que xa supoñen arredor de 100 millóns de euros de aforro anuais para a cidadanía. E si, o socialismo galego seguirá reivindicando como gran prioridade que esta autoestrada sexa gratuita na súa totalidade. Pero tamén seguiremos reclamando a vostede que as autoestradas galegas inicien o camiño cara á gratuidade como nós o estamos avanzando co Estado. No transporte público interurbano, un plan de 160 millóns que non funciona, incomunicación, atrasos, incumprimentos e usuarios abandonados con 53 millóns extra para rescatar as concesionarias. Pero se hai un lugar onde se ve con toda claridade a súa falta absoluta de planificación é no rural, señor Rueda. Aí non hai proxecto, aí o que hai simplemente desatención. Porque mentre se enchen a boca falando do rural, os gobernos do Partido Popular dos que vostedes forman parte deixaron sin investir case 2.000 millóns de euros destinados ao rural. Case 2.000 millóns de euros. Iso xa non é un error, é unha decisión política consciente e reiterada no tempo. A súa decisión é clara, deixa morrer o rural porque non cree nel. Porque onde están as liñas de transporte de autobús que poderían conectar poboacións e comarcas en Galicia, desaparecidas? Que sucede en canto hai unha baixa dun médico que non se sustituye? E cando hai problemas con nenos na escola, se pechan as escolas, pero non se voltan a abrir. Pero Galicia non se entende sin o rural. Nin hai país se se abandona a que nos sostén. O abandono do rural é, por tanto, tamén do monte, trae consecuencias fatídicas. O ano pasado queimáronse 178.000 hectáreas en toda Galicia, unha cifra histórica. O que non se planifica no inverno arde no brao. Ou antes, porque estamos en abril e levamos semanas xa con lumes activos. E non é mala sorte. É falta de planificación e as consecuencias están á vista. Incendios máis grandes, máis rápidos, máis perigosos, aldeas cercadas, xente defendendo as súas casas soa e despois o de sempre. Excusas, culpables externos e ningunha autocrítica. E que aprenderon? Que medidas correctoras se tomaron? Levamos 5 meses de atraso na aprobación do Plan de Prevención e Extinción, do Pladiga. E mentras presumen de aumentar os fondos, estamos a perder cartos en prevención, porque non nos executan. Porque cando arde Galicia, señor Rueda, non arde só o monte, é o fracaso dun modelo. O vivido no verán do 2025 non foi unha fatalidade inevitable. Foi a consecuencia dunha cadea de decisións políticas de menos prevención, de menos ordenación e de menos rural vivo. E cando falla todo iso, o lume chega. Este ano imos camiño do mesmo escenario. E xa llo dixen, e hoxe repítollo, con toda claridade, se Galicia volve a arder, non será unha sorpresa nin unha fatalidade, será a súa responsabilidade, señor Rueda. A comprensión territorial de Galicia é un imposible no seu goberno. Quen asume a responsabilidade de dar respostas á cidadanía son os concellos. A vostedes seguro que lle soan os concellos porque son eses que fan o que vostede non quere facer. Os que asumen competencias que lle corresponden á Xunta e os que suplen día a día a súa desidia. E aínda por riba de explotalos, quere vostede agora impoñer unha nova legislación da administración local que os torture
un pouquiño máis. Quítalles capacidade de decisión, mentras lles engade máis cargas, máis competencias e máis obrigas. E nin un só euro adicional para financialas. É dicir, máis tutelaxe, menos recursos, un negocio redondo para a Xunta, un déficit enorme para os concellos, pero, sobre todo, máis problemas para os cidadáns. Pare e reconduzca a lei. Compre poñer orden nas competencias, asegurar o financiamento que lles corresponde e garantir unha cooperación, esta sí, leal entre administracións, non unha subordinación permanente aos intereses do Partido Popular. En ese campo tamén a nada, señor Rueda. En canto toman parte, é para que haxa unha desfeita. Este país é moito máis grande que a idea que teñen del. Calquera cuestión sobre a nosa identidade ou evidencia. Vivimos un problema coa lingua desvalorizada por vostedes. Cando se coñeceron os dramáticos datos sobre o seu uso, especialmente pola mocidade, botou a rúa quen os fixo públicos e comprou outros. Pero se hoxe mirásemos de novas cifras, o retroceso sería ainda máis enorme e máis evidente. As e os socialistas non pedimos privilexios, pedimos que se cumpra a Carta Europea das Linguas Minoritarias, porque o noso idioma non é unha opción, é un dereito que debe ser protegido. E do seu escapismo en Bruxelas para que o galego sexa lingua oficial, na Unión Europea xa nin lle falo. Pero, en fin, vostede é o presidente galego dun partido que votou contra o uso da lingua no Congreso e eu tiven a honra de ser o diputado que defendeu aquel avance histórico. Evidentemente, son dúas maneiras de entender a nosa identidade. Na mesma liña, o seu problema coa cultura non é novo, non cren nela. Para o Partido Popular redúcese a unha oficina de subvencións, a unha ferramenta burocrática sen alma nin proxecto de país. Porque se algo define a suposta política cultural é precisamente a súa ausencia. E o máis grave, que esa ausencia xa se convertiu en oposición activa. Chegan ao punto de negarse a defender a presencia da cultura galega en espazos internacionais como a UNESCO. Actitude que sorprendería ata os máis recalcitrantes estrategas do Partido Popular da década do 80 e dos 90 do século pasado. Iso xa non é deixadez, é simplemente renuncia absoluta. Galicia necesita dun verdadeiro plan de dereitos culturais, que entenda a cultura como un dereito da cidadanía, non como un privilexio, nin como un trámite administrativo. Un país que coide e impulse o seu talento desde que comeza ata quen leva anos creando, dende o local ata o internacional. Pero para iso hai que ter claro que país se quere construir e vostedes non teñen proxecto. Nós si o temos. O dunha nación orgullosa da súa identidade, aberta ao mundo, que participa con voz propia nunha España máis xusta e plural, e nunha Europa que non sexa só mercado, senón tamén cultura, diversidade e futuro compartido. Galicia non é allea á deriva democrática. Defínase, señor Rueda, defina o seu criterio. Galicia non merece un goberno perdido no populismo nin arrastrado por unha deriva democrática preocupante, con esa mirada cómplice que lle fan a ultradereita. Permítame un consello. Rompan co odio, rompan co populismo e co extremismo. Afástanse dos discursos que premian a ignorancia, das fake news e da negación do que somos como sociedade. Aparten a sección Vox que teñen enquistado no PP galego, que coquetea co negacionismo da igualdade, co desprezo ás minorías e co atrasismo científico. A intolerancia e o atraso non poden marcar o rumbo de Galicia. Afástense diso. Afástense diso. Só así poderemos, entre todos, construir un país máis sólido, máis forte e máis democrático. Pero déxeme que lle fale tamén da súa exemplaridade, ou mellor dito, da falta dela. Porque Galicia está á cola das comunidades autónomas na regulación efectiva dos conflitos de interese, dos lobbies e da transparencia real. E iso ten consecuencias. 1 de cada 5 euros en contratación pública adxudicanse a dedo. Contratos menores que acaban sempre nos mesmos nomes con vínculos familiares ou persoas do Partido Popular. E, por se fose pouco, portas xiratorias sen control. Altos cargos que pasan a privadas sen garantías nin transparencia.
E nesa transparencia non parece que teñamos moita axuda dos medios públicos. Desde o 2009, na tele e na radio do Partido Popular acumúlanse 450 procedementos laborais perdidos por vulnerar os dereitos fundamentais dos empregados e máis de 60 millóns públicos en indemnizacións e conflictos. Ao mesmo tempo, máis de 400 venres negros ca propia plantilla denunciando a manipulación e a falta de pluralismo. Pero hai algo aínda máis claro. A cidadanía xa respondeu ante a súa propaganda continua. No 2025 a TVG cae aos peores datos da súa historia, chegando ata 1,7,7 en algún momento. Os resultados son medios públicos máis controlados, máis cuestionados e menos vistos, e máis pronto que tarde, créame, Europa nos dará a razón nesa denuncia. Pero non podemos falar da deriva democrática sen falar da memoria democrática, das políticas que en Galicia están desmanteladas simplemente pola súa decisión. En canto chegaron ao goberno no 2009, eliminaron dun plumazo un modelo que tiña recursos, colaboración coa universidade e co tecido asociativo e o recoñecemento das vítimas. Hoxe non só miran para outro lado, senón que incumplen unha obriga legal como é a de aplicar a Lei de Memoria Democrática. Mentras, iso sí, intentan blanquear o Pazo de Meirás como xa fixeron no seu día Calle de San Simón. Galicia necesita recuperar unha política pública de memoria, porque non falamos de pasado, falamos de dignidade, de verdade e de non de repetir os erros máis tráxicos da nosa historia. E non podo pechar o bloque dos dereitos sin falar da igualdade, porque é a que debe impregnar todas as políticas nese goberno. No Partido Socialista témolo claro, para acadar unha Galicia máis igualitaria e, polo tanto, máis libre e democrática, hai que falar da igualdade, como columna vertebral presente en todas as accións do goberno. A igualdade non vai nos leis do papel, vai da vida real das persoas, e a realidade é teimuda. No 2026 xa foron asasinadas 11 mulleres e 3 menores en España. Non son cifras, son vidas rotas. Pero para vostedes a igualdade parece pouco máis que un discurso bonito no papel e irrelevante na práctica. 2 anos despois da Lei de Igualdade, a paridade non existe en moitos organismos da Xunta, non hai plan de saúde feminino, non se aplica a educación afectivo-sexual, nin se integra a igualdade no currículum. Mentras tanto, precarizan sectores feminizados, abandonan as mulleres do rural e do mar, non reforzan os CIN e seguen sin abordar con firmeza a corresponsabilidade nos cuidados. E fronte ao repunte da violencia machista, responden con medidas puntuais. Medidas puntuais e insuficientes. Porque sin prevención real, sen formación e sin recursos, non hai política de igualdade, hai abandono. En resumen, vivimos ante un goberno entregado ao control do relato, non hai interese por planificar, por dialogar, por adoptar decisións, impulsar políticas transformadoras e conseguir avanzar na mellora colectiva como sociedade e como país. A vostede, señor Rueda, non lle xera ningunha emoción ou responsabilidade adicional á presidencia da Xunta. Para iso hai que ter unha idea de país do que queira proxectar. E vostede non quere nada para o país, máis alá de gobernalo. Non lle gusta o país, o que lle gusta é o poder, manexar as institucións. Aspira a dirixir quen vai a un posto, quen ocupa un cargo, en cada ámbito e en cada espazo. Nós trouxemos aquí neste debate propostas este debate. Lembro só algunhas: a posición unitaria no conflito do Oriente Medio, reforma do modelo sanitario, plan de choque contra as listas de espera, intervención no mercado de vivenda de aluguer con un banco público, acción decidida na planificación eólica, actuación sobre as rías galegas para mellorar a situación do marisqueo, frear o dumping no mercado do leite, negociar a quita da débeda, dialogar sobre o modelo de financiamento para Galicia, arquivar o proxecto de Altri, buscar unha mellor legislación na administración local, acordar un apoio conxunto do uso do galego en Europa, un plan de dereitos culturais, etc. etc. Vostede, señor Rueda, está acostumbrado a lanzar moitos bonos. Hoxe ampliou o bono cuidado. Foi antes o bono peixe, o bono chándal, o bono rural, bono cultural mozo, bono térmico, bono autónomo, bono aluguer social. Hai moitos bonos. Visto, voulle propoñer un bono novo.
o bono goberno. O funcionamento é moi sinxelo. O funcionamento é simple. Simple e sinxelo. Os cidadáns pagamos uns impostos e o goberno resolve problemas. Que lle parece? A metade xa está cumprida, pero sería fantástico que anunciase vostede que vai intentar cumplir ca outra metade. Señor Rueda, insisto, non ten modelo, o que si ten é unha marca. A marca de Galicia, caridade. Caridade, que non confundir con calidade. Esa é a súa marca. Vou rematando. Señor Rueda, volve vostede a este debate e todo apunta que será novamente fallido. Cada vez que intervén dá a sensación de que vostede fai unha emenda á totalidade de si mesmo. Un presidente que anuncia solucións para problemas que levan anos crecendo nos seus propios gobernos. E o peor non é o que di. O peor é que xa sabemos que non vai a cumprir. E por iso estamos aquí nós, para denunciar esa pobre acción política que vostede desenvolve e para presentar alternativas. Facémola porque vemos cada día que Galicia é un gran país grande, con recursos e con persoas que lideran o mundo dende aquí. Galicia é unha historia de éxito que precisa o pulo necesario para ir máis alá. Só lle falta un goberno que goberne. Galicia pode estar segura que hai un Partido Socialista que cree neste país, que cree e o defende, que ten a ilusión e a ambición de camiñar cara adiante, sen pretender tutelalo, nin utilizalo para outras batallas. Con todo ese enorme caudal de coñecemento, de saber facer, de capacidade de traballo que ten demostrado este país, estamos convencidos que non é preciso, sino que é moi posible devolver a esperanza fronte á indolencia. A firmeza da dignidade fronte ao servilismo aos poderosos, a convicción fronte á especulación, as iniciativas fronte á desidia, a política da maioría para beneficio da maioría. Para ese país que xa está en marcha é para o que nós traballamos cada día. Moitas grazas. Gracias.